O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e como cada semana douvos a benvida a este Recuncho dos Libros, o espazo cultural da Radio Municipal das Pontes, no que coñecemos a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco, acompañados da súa responsable, Anabel Alonso, a que lle damos a benvida. Que tal, Anabel? Hola, bo día. Como sempre, comezamos este repaso pola vosa actualidade semanal cronolóxicamente, pero antes de meternos no luns de novidades, creo que tes que falarnos de algún dos centros de interese que tedes estes días na biblioteca. Pois sí, como xa adiantábamos a semana pasada, que agora temos un poquinho máis de espacio e máis centros de interés, falábamos a semana pasada do de Jane Austen, pois esta semana vamos a falar de que temos un centro de interés sobre Castelao, como xa casi todo o mundo sabe, este ano é o ano Castelao, e entonces dedicamoslle un espacio aos seus libros, pero non solamente aos seus libros, sino tamén a libros que falan sobre el, as biografías e libros de interpretación literaria sobre a súa obra, ¿no? E tamén a eses libros que ten de ilustración, que son tan chulos e que además moitísima xente os conoce, ¿no? E que foron un dos motivos polos que además o deseño, o premio de banda deseñada de Galicia se chama Castelao, porque aparte de un escritor, pois é un ilustrador maravilloso, ¿no? E entonces temos ese espacio aí que estará un par de meses para que a xente poda achegarse á súa obra, aunque é bastante coñecida, pero moitas veces pasa cos clásicos que os coñecemos moitos, pero a mellor nunca os limos, e a xente se vai a levar unha sorpresa moi grande se se lee a Castelao, porque realmente é moi interesante, é moi tenro, o sea, ten algúns contos realmente maravillosos e é unha oportunidade. Si, ademais, interesante o que dicías, que tamén hai obras que falan sobre ele, dicir, outros autores escriben sobre a figura e a obra de Castelao, que quizáis tamén poden axudar ao lector a coñecer a verdadeira dimensión deste autor galego universal. Sí, porque aparte de unha figura interesante no mundo da literatura e do debuxo en Galicia, non nos podemos olvidar da súa faceta histórica como político, que é sobresalente tamén, e todas as cousas que hai ao redor de eso. Hai pouco houbera unha exposición na Casa da Cultura, na Cidade da Cultura, sobre a lección do mestre de Castelao. Hai pouco unha exposición fotográfica no Museo de Pontevedra sobre como trasladaron os restos de Castelao a Galicia, e todas esas cousas que son fitos históricos que son importantes na cultura galega e na historia galega, pois ao mellor alguén ten curiosidade por botarlle un ollo a esas biografías de Castelao e entender un pouco máis completamente a súa figura. Pois aí queda esa proposta pola vosa parte de centro de interese relacionado, eu penso que con autor galego máis coñecido, como dicía, máis universal e máis querido. E agora pasamos sí que xa ao noso esquema habitual de percorrer un pouquiño esa semana de actividades e coñecendo o luns de novidades que propostas nos tedes. Pois en este caso, este luns 17, temos dúas propostas de infantil, como sempre, unha en galego e unha en castelán. A de galego é A Gruta da Torre, de Lois Pérez, foi premio Agustín Fernández Paz pola igualdade, e conta un pouco a historia de Lois, que viaxa, unha vez que remata o curso, viaxa a Ribadeo a pasar o verán, e ali, xunto con os amigos, se inicia unha investigación e unha aventura bastante interesante, na que se mesturan os primeiros amores, a importancia dos libros, porque a parte da investigación ten que ver cos libros e con unha biblioteca, e sobre todo a forza da amizade, ¿no? E todo ambientado nese Ribadeo dos anos principios de finales dos 80, principios dos 90. E además este libro algúns rapaces xa o lerán, porque é lectura obligatoria nos institutos, e podedelo atopar aquí na nosa sección de libros a partir de 9 anos, e neste momento xustamente nesa estantería que temos dedicada ás lecturas obrigatorias dos coles.
Eso en canto a novidade en galego. Novidade tamén en español, non? E en castelán traigobos un libro para nenos máis pequenos, para nenos e nenas a partir de 6 anos, que se chama Un grave caso de lengua chivata, e conta un pouco a historia de un rapaz que ten certa tendencia a chivarse de todo o mundo, e como un día desperta pola mañá con unha lingua moi larga, amarela, chea de manchas, e que lle está enseñando unha lección sobre a diferencia entre contar as cousas e chivarse. Pois unha boa lección para a rapazada e tamén tedes, como sempre, propostas para o público adulto, verdade? Pois sí, para o público adulto traemos tamén dúas propostas, unha en galego e outra en castelán. En castelán, a obra de Paula Hawkins, La hora azul, unha novela negra, bueno, de misterio. Paula Hawkins é moi coñecida pola súa obra La chica del tren, que se adaptou ao cine, e bueno, e temos máis novelas dela na biblioteca. Neste caso, esta novela conta un pouco a historia de na Tate Modern descubren que unha das esculturas que teñen, en vez de ter osos de animal, ten osos humanos, e a partir de aí se inicia unha investigación sobre a autora desa escultura, que xa está morta, e o conservador da Tate ten que viaxar a unha illa escocesa a investigar un pouco esa situación, unha illa peculiar na que solamente se pode acceder cando a marea está baixa e con esa especie de ambiente cerrado, no, e tal, descubrirá aí pois, un misterio interesante. Unha autora que aquí gusta moito porque mantén moito ten esa habilidade na novela de misterio de manterte intrigado ata o final, no? E de dar un xiro ás cousas ao final. E despois traigomos unha novela de César Cequeliños, Sábeme a Salamántica o ceo da boca, que foi premio Torrente Ballester do ano pasado. E, bueno, César Cequeliños é o alcume, o pseudónimo de César Lorenzo Gil, un xornalista que traballa na Voz de Galicia, no Faro de Vigo, e que edita esta revista literaria Biosbardia, que seguramente moita xente coñecerá, de crítica literaria. E tamén dirixe a editorial Aira, que está asentada en Allariz. Tiña unha novela anterior que se chama A gran novela galega, e en este caso esta novela se desenvolve no ano 1905 e é unha novela cómica de aventuras e de ambientación histórica, e o xurado do Torrente Ballester destacou dela sobre todo pois, a exilidade dos seus diálogos e os elementos fantásticos que encaixan perfectamente, digamos, na trama da novela. Pois aí tamén quedan esas dúas propostas moi interesantes para o público adulto. E se comenzábamos falando de un gran escritor, pero tamén debuxante, como era Castelao, pasamos ao martes que dedicades a banda deseñada, ao cómic, a caricatura, o que é a obra gráfica dentro da literatura. Que propostas nos traedes esta semana? Pois unha proposta que encaixa estupendamente con Castelao, que é Luis Davila e o seu bichero das tiras humorísticas que sacan no xornal do Faro de Vigo. Realmente creo que sería un pouco o Castelao de hoxe no sentido de retratar a vida diaria galega, ¿no? Igual que Castelao retrataba perfectamente a situación ao mellor dos máis desfavorecidos e todo eso, tamén hai nas tiras de Davila moita carga social e moita carga de crítica política e moitísimo humor. O sea, creo que é un autor que a pouca xente non lle gusta. Aparte de ser destas libros que recomendamos, que son O bichero, que son recopilacións das tiras, Luis Davila tamén é artista plástico, ten unha página web onde podedes ver as súas obras e además é autor de algúns dos nosos murais nas pontes en Pezas e é unha persona que creo que estes libros son, desde logo, para botar un pedazo rindo, son o mellor. Sí, ademais que hoxe en día, precisamente grazas ás redes sociais e á internet, estes cómics, estas tiras cómicas de Davila corren como un regueiro de pólvora entre a poboación,
precisamente por iso, pola cotidianidade, porque retrata moi ben o día a día e o sentir dos galegos, non? Sí, estou segura de que todo o mundo recibiu en algún momento, en algún grupo de WhatsApp, algunha tira de Dávila. Porque sí que ten esa capacidade de nunha sola imaxen significar moitos, e ter moitos significados, moitas lecturas. E eso me parece maravilloso. Pois aí queda esa proposta que facedes de cómic, neste caso un autor galego, o castelao contemporáneo, como ti dicías, e pasamos, cambiamos de día, avanzamos na semana e estaríamos agora no mércores de Entreversos, o día dedicado á poesía. Pois hoxe nos quedamos aquí nas Pontes e vamos a recomendarvos o libro de Eva Luna, Herido Corazón. Non hai moito que Eva Luna presentou ese libro aquí na biblioteca, tamén vos na tele e na radio lle fixechedes unha entrevista e creo que hai pouco que saliu unha entrevista no Progreso sobre a súa obra. Acaban además, non hai recientemente foi escollida directiva da Asociación Galega de Escritores e recomendo que leades este libro de poemas, Herido Corazón, que foi escrito ao longo de 10 anos e donde ela vai retratando, digamos, pues todas as cousas ás que se enfrentou como calquera adolescente ao longo dese tempo, ¿no? É un libro que en ocasións pode resultar duro porque se enfrenta a cuestións como o bullying ou como os trastornos alimentarios ou así, pero sempre desde a mirada da poesía, ¿no? E así nos quedamos aquí no local esta vez, que temos uns cantos poetas interesantes. Unha lectura polo que dice, pola temática da súa obra, sobre todo recomendada para mozos e mozas, porque pode ser unha maneira diferente de abordar esas problemáticas coas que teñen que convivir a diario no seu entorno máis próximo, nos centros educativos e quizáis pois esa maneira de relatalo a través da poesía pode de algún xeito facelo con máis sensibilidade quizáis que se fose un ensaio ou unha obra novelística, non? Sí, estou de acordo, non hai que minimizar o poder que ten a ficción a veces para tratar os temas da realidade, non? Este é un libro no que se ve eso, creo que eso para a xente nova estaría estupendo, pero que tamén a xente, ao mellor os adultos ou o público máis maior, porque sempre hai na vida algo ao que enfrentarse, non? E sí, efectivamente, creo que a veces tratar desde a poesía ou desde a novela ou tal determinados temas pode resultar para os lectores máis amable de leer e ao mellor incluso pode chegar máis, ¿no? Porque te toca máis de mellor aí a patata. Pois agora seguimos avanzando, camiñando e percorrendo esa semana de actualidade aquí na vosa biblioteca. E toca o día dedicado aos máis pequenos, porque é xoves de Xoves na Biblia, a máis da recomendación que sempre nos facedes de libro máis obra audiovisual. Que temos nos xoves dedicado para a cativada das Pontes? Pois propoñemos este Xoves na Biblia un obradoiro. Este ano vamos a ir incluindo algúns obradoiros na programación. Este se chama Un libro e unha vaca e se vai a traballar sobre o propio libro como obxecto físico, ¿no? Se van a facer libriños e se vai a explicar un pouco como funciona o libro como obxecto material. Como sempre, cando son obradoiros, as prazas son limitadas, son para rapaces e rapazas a partir de 6 anos e desde o luns hai que queda desde o lunes ás 9 da mañá queda aberto o prazo para apuntarse a este obradoiro as persoas que deseen vir. Será aquí, na biblioteca, e nada, creo que pode resultar moi interesante. O obradoiro realiza Patas de Peixe, que tamén teñen editorial e publican literatura infantil, e decían eles, me pareceu moi interesante, que decían algo así como que aprendan que os nenos vexan que os libros non sirven solamente para tirarse os libros á cabeza, sino collerlle cariño tamén ao obxecto físico, esa devoción que temos algúns, no, pola cuestión física dos libros. Sí, ademais que, bueno, cada vez eu penso que está máis en desuso, sobre todo entre as novas xeracións, pola aparición das
novas tecnoloxías, pero ainda quedamos moitos románticos defensores do formato físico. Sí, sin embargo, eu creo que non me parece que o ebook ou que o libro electrónico acabe superando o invento do libro físico, porque o libro físico é un invento que é perfecto. O sea, pesa pouco, podelo levar a calquer sitio, non depende de ninguna fonte de alimentación e é maravilloso en ese aspecto. Entonces non sei eu se haberá, si conseguirán botar o libro físico. O único que nos quedemos sin papel. Bueno, esperemos que non chegue ese momento, senón sempre nos queda reciclar. E falando de libros, tamén os xoves e cando aproveitades para facernos unha recomendación de obra literaria que vai acompañada dunha obra audiovisual. Cal é a vosa proposta desta semana? Pois esta semana propoñémosvos unha novela e un documental. A novela é 4321 de Paul Auster. Todavía estamos aí afectados pola perda de Paul Auster o ano pasado. Adicámoslle, cando morreu, un centro de interés na biblioteca. E agora propoñemos a lectura desta obra, que foi como a súa obra máis grande, o sea, a penúltima obra, creo, publicada del, e como que el decía que estuvera toda a súa vida de escritor preparándose para escribir esta novela. Unha novela que fala sobre o destino, o sea, hai un único feito certo, que é cando nace o protagonista, pero logo ao longo do libro vive 4 vidas diferentes segundo as escollas que vai facendo na vida e as circunstancias que van aparecendo, como é a vida de todos, non? Cantas veces decimos eso de que que casualidade, aquela cousa naquel momento determinado condicionou a miña vida a partir de aí. Coñecín a tal persona que foi significativa na vida, ou non sei, ou se me despertou tal vocación que vai a significar o que vou ser despois, non? Entonces, toda esa reflexión sobre o destino está na novela. E, pola outra banda, o documental se chama Paul Auster What If, e é un documental sobre a vida de Paul Auster, pero mesturado tamén con esta novela, o sea, co proceso de creación desta novela e co que se conta nesta novela. E, bueno, o documental está disponible en Filmin e me parece que é interesante. Ademais, Paul Auster reflexiona moito sobre o sono americano, e ahora mismo que estamos falando de moito da situación dos Estados Unidos, na medida na que nos afecta a todos ao final, pois ao mellor é un bon momento para acudir a Auster. Pois moi interesante esa proposta que nos achegades. Ademais que, bueno, polo que dis do título do documental, tamén parece que entronca un pouquiño con esa moda que hai agora de falar dos multiversos, non é das infinitas posibilidades que existen. E agora xa rematamos a semana falando do autor do mes, dando ese pequeno petisco sobre o autor que queredes promover dende a biblioteca durante todo o mes de febreiro. Pois sí, xa falamos a semana anterior de Miquel Santiago, autor de thrillers de éxito, e hoxe vamos a deternos un pouco nunha das novelas, En plena noche, por esta parte porque En plena noche o protagonista é músico, e parece que Miquel Santiago é un músico frustrado. Guitarrista, creo que toca aí con unha banda, moitas veces cando fai a presentación de libros o acompañan os músicos. Para a presentación desta novela fletaron un autobús e foron por aí como se fosen unha banda de rock, e creo que unha cousa que na promoción da novela decía, bueno, a novela é En plena noche, e para a promoción da novela creo que el decía como que quería incorporar unha banda de rock dentro dunha historia de misterio, ¿no? Que foi o que lle saiu aquí. Ademais, na páxina de Miquel Santiago tedes unha playlist de toda a música que sale na novela, que pode ser unha cousa complementaria e interesante para ter de fondo mentras lemos a novela, ou para seguir un pouco os gustos de Miquel Santiago, porque coinciden, creo que bastante, cos do seu protagonista da novela. Que interesante iso de acompañar unha novela, a lectura, coa escoita, sobre todo cando se trata dunha novela con temática contemporánea e con música que podemos atopar en calquera dos reproductores digitais que existen actualmente. Parece unha proposta moi interesante. Pois sí, a playlist eso está publicada na página web
Miquel Santiago, e é unha maneira, creo que moi interesante de acercarse ao que el tiña na cabeza cando estaba escribindo, porque cando el pon eses temas, fala deses temas na novela, é por algo, porque eses temas a el lle inspirarán de alguna forma ou lle interesan de alguna forma. Entonces poder tamén ter acceso a eso me parece moi interesante. Pois moi interesante é o que nos contaches de todas estas propostas que temos para esta semana aquí na biblioteca. Como sempre, chegamos ao final deste programa, deste recuncho dos libros de hoxe, pero, Anabel, moitísimas grazas por abrirnos unha semana máis as portas daqui da Biblioteca Enrique Rivera Rouco. Nada, gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.